días a todos, eu son Borja Rodríguez, isto é Ourense Fala, o único espazo independente da provincia de Ourense, o único espazo do mundo no que non se fala do coronavirus. A verdade que sí. Bos días, David. Bos días. Queríamos arrincar, antes de comezar o programa, non? Dando os nosos recordos polo aniversario do pasamento de Jon Sáenz, compañeiro e amigo. E nada, queríamos pois pôr ese puntiño. Efectivamente, hoxe cúmprese un ano do seu pasamento, tanto José como a mí coñecíamolo por ser unha persoa do barrio, no co que incluso coincidimos no instituto, non? Bueno, hoxe arrincamos o segundo programa especial das eleccións autonómicas do 5 de abril. A pasada semana contamos con Millán, de Ourense Mellor. E hoxe tenemos a un militante do PSOE, o señor José Antonio Novoa. Moi bons días. Buenos días, Borja, David. Gracias pola invitación. Que tal? Pois moi ben, aquí estamos. A ver que tal salen estas eleccións. É unha oportunidade moi grande para Galicia, para todos. A ver que nos depara o destino. José Antonio Novoa é abogado e ademais forma parte da candidatura do PSOE a Xunta número 6, pode ser? Efectivamente, que foi incluso unha sorpresa para min. E bueno, vou representando, o sea, eu ademais de militar no PSOE, milito nunha organización paralela ao PSOE, que son as Xuventudes Socialistas, que ainda que están obviamente moi unidas, son independentes. Entón vou un pouco nesa doble condición. Vou como militante do PSOE e tamén vou representando a todos os compañeiros de Xuventudes Socialistas. Tanto as Xuventudes Socialistas como ti, como militante do Partido Socialista, como ves en líneas xerais as eleccións do 5 de abril? Cal é a túa expectativa un pouco? Hombre, pois veixo as emocionantes no sentido de que se ve factible que pode haber un cambio en Galicia. Vamos a ver, o goberno de Feijóo ven sufrindo un desgaste, o adianto electoral mostra de que algo de eso hai. Hombre, poden dar os números. Para Galicia, 4 anos dun goberno diferente ao do PP, eu creo que pode ser extremadamente positivo en todos os ámbitos. Completamente. Exactamente. Vale, a miña pregunta é clara. A que, xa te anticipaches un pouco, non? A que crees que responde este adianto das eleccións? Pode ser que, en xeral, falábase de que as eleccións en outubro podían supor un desgaste moi grande para Feijóo, co todo o que está pasando, co tema de Verín, con todo o que está pasando no PP en Madrid, e que el quere anticiparse a todo isto e facer as eleccións xa, quere axustadas as eleccións de País Vasco. Son moitos motivos, non? Vamos a ver, desde o meu punto de vista sempre, porque eu falo un pouco a título particular, non? Por un lado está o desgaste, vale? Que eu creo que está aí, creo que é real, creo que non é ver nada no ollo ajeno, non? Que sucede? Ademais do desgaste, hoxe en España temos unha problemática que, digamos, que máis alá dos tres poderes executivo, judicial, temos o cuarto poder democrático por excelencia, que é o periodismo, a prensa, está en manos das empresas, non? Por iso tamén é moi importante que se creen espazos como este que creaxedes vos aquí, para dar, digamos, unha voz independente á ciudadanía e á realidade que temos ao noso redor, non? A día de hoxe poñemos a televisión e vemos que realmente non son problemas reais os que nos mostran moitas veces nos programas de debates, non? Vemos como por exemplo, a mesma empresa que ten varias cadenas, según a cadena que sexa, danos un discurso ou outro, non? Vemos que en España a día de hoxe a extrema dereita está embarcando a xenda, non? E o votante da dereita do PP clásico está moi descontento pola corrupción que hubo no PP, que foi algo completamente bestial. Entonces, eu imagino que Feijóo, nese adianto electoral, unha gran parte ven para protexerse frente a ese aumento da ultradereita, fomentado irresponsablemente pola prensa, ainda que por sorte ainda nos quedan periodistas moi competentes en todos os medios de comunicación, que son os que van salvando un pouco a cousa. E ademais, que na esquerda en Galicia está aumentando un pouco a intención de voto, non decir bastante como o suficiente como para que sea realista, decir, mira, que aquí pode haber cambio, e creemos que vai haber cambio, exactamente. Por lo tanto, ti crees que se as eleccións foran en outubro, como en principio, penso que tocaba setembro ou outubro, non me lembro ben, a extrema dereita comería ya tostada, como se adoita dicir a Feijóo, dicir, quitaría o suficiente, a división sería suficiente como para provocar a caída da dereita en Galicia? A ver, pois podes, non me atrevo a decilo, porque pareceme que facer un diagnóstico sen unha base, sí, non por deixar de opinar, senón porque pareceme que depende de moitísimas variables. O que sí, o PP ten unha deriva a extrema dereita que non é normal, marcada por esa extrema dereita.
vale? E o único que está facendo é regalarles votos directamente. Entonces eu creo que dende logo beneficiar, eu creo que non lle beneficiaría ao PP esperar máis polas eleccións. Todo eso sumado, o resto do desgaste que é importante, vale? Eu penso tamén que outro dos factores que creo que se pode apoiar este adianto electoral pode ser a situación de Ciudadanos, non? Un pouco, bueno, non é unha cousa que se pode ver na prensa de que existe certo retroceso na súa intención de voto, e tamén pode aproveitalo aí, porque realmente, para min, esa división de voto enténdese máis, sobre todo aquí en Galicia, onde Vox, por exemplo, non atopou prácticamente ningún votante, máis por intentar erosionar máis a Ciudadanos, non? Sí, pero aparte depois temos outro tema que tamén é fundamental para isto en relación, non tanto con Ciudadanos, eu creo que vai máis por outro lado, Cataluña, vale? Cataluña é un problema político moi complexo, no que ademais nos meten delitos polo medio, é unha situación moi delicada, non? Entonces o discurso da ultradereita é moi sinxelo para entender, sobre todo para xente que mellor non está diario en política, vale? Entonces Feixóo corre o riesgo de que ese discurso que Cataluña, que a ultradereita, lle marque a xenda. Entón, Ti crees que o tema de Cataluña podría afectar nas eleccións? Pensas que hai xente que en Galicia podría cambiar o seu voto de Feijóo a, bueno, Vox non leva nin pretende nin candidato principal por Cataluña, aquí en Galicia? Neste momento eu creo que non me atrevo a opinar. Ahora, desde logo que estas cábalas Vendo a prensa que temos, ahora, a veces penso que aquí é máis importante Cataluña dende logo que foi unha, digamos, como decirlo, que foi unha variable que se ponderou e se valorou a hora de tomar a decisión. Estou seguro que sí, porque vamos a ver, a ultradereita vemos que sin ningún tipo a veces de organización, en concellos pequenos, sacou tantos votos como o Bloque, que é un partido con unha organización tal. Entón, cuidado, claro. É un discurso que cala moi ben, que ven xa, digamos, importado de outros países, non están inventando nada, moitas cousas, igual nin as creen, pero simplemente, o sea, é un discurso que vende moi ben, moi populista. 2019, cumpríronse 10 anos de Feijóo, o que é o mesmo, xa que tenemos aquí, 10 anos da caída do bipartito. Que resumo poderíamos facer destes 10 anos, ou ben sen bipartito ou ben con Feijóo? Non sei, como queras encarar ti. Pois eu creo que igual unha maneira que se pode definir desde o meu punto de vista, sintetizando moito, piloto automático, non? É dicir, tanto España como Galicia, inda que nós por natureza somos moi inconformistas, eu creo que en España en xeral somos, a nivel de Estado, un Estado potente, a nivel de Galicia, máis potente do que creemos, non? A miña impresión, o que se fixo foi política de mínimos. Vamos a intentar que isto siga funcionando no mesmo sentido, na mesma orientación, pero tampouco vexo eu unha intención transformadora, nin tan sequera unha boa xestión a nivel, non? Porque a política é eso, xestión e transformación. Eu creo que, desde un punto, claro, sempre desde un punto de vista, é o mismo, eu non son economista. Eu creo que o goberno de Feijóo non foi un goberno triunfante nesos ámbitos. E, bueno, na xestión social xa... Non destacarías, non sei, unha ou dúas medidas que puderamos dicir, bueno, pues isto salvamos, isto se houbera un cambio de goberno habería que seguir tirando, non sei, a informatización da sanidade, quizáis, ou... Mira, vamos a ver, a sanidade, por exemplo, que a sanidade está se dando, pasa nestes tempos que dice moitas veces, parece que se está dando máis importancia o envase co produto, non, que non, a sanidade non é un produto, cuidado, non se me vai a mal entender, pero volvemos ao mesmo, a sanidade é un servicio público, e me parece que está gastando moitas veces máis, cando un lea a prensa, en parafernalia, que realmente que existe unha sanidade pública de calidade. Existe a derivación a clínicas privadas, xa non é de agora, é de moito tempo, estánse centralizando servicios en todas as capitais de provincia, deixando a vigas importantes en servicios e acentuando, digamos, os daños da España vaciada, os daños da Galicia vaciada, Galicia vaciada, que tamén existe. Non que existe, é que se concentra nosa zona, a provincia de Ourense inteira e o sur de Lugo, basicamente. Un pouco, se me disculpas, é o que faláramos con David, non? O tema de noutro Ourense fala, o tema do rural. Sen adiantarnos tampouco na entrevista que falaremos agora, eu creo que é de importancia capital e que igual aí onde reside o poder do Partido Popular é que se desenvolve moi ben nas vilas, non tanto nas cidades, que suelen ser, se botamos vistas, suelen ser feudos
da esquerda, pero é certo que nas vilas pequenas, sobre todo no interior, que aí arrasa literalmente. Sí, porque, bueno, aí onde ten o seu tecido social, volvemos ao mismo. Ao final, é o caciquismo que vamos, que non fai falta que explique o que consiste. Son, digamos, poderes fácticos en todas as reglas, son tecidos sociales, de me votas, tal. É moi complicado tumbar eso, vale? Exactamente. Pero, ainda que sexa moi complicado, eu pregunto, o certo que o poder está aí, nesas vilas, neses sitios que o mellor, dende outro punto de vista de outras cidades de España, como pode ser Madrid, Barcelona, cando falan de Galicia ou botan unha ollada a Galicia, non entenden, non? Moita xente de esquerdas, por exemplo, de certas zonas, como pode ser o País Vasco, zonas de Cataluña, miran a Galicia, ven os resultados electorais e vendo o nacionalismo que existe aquí, porque existe en outras zonas non, como pode ser en Cantabria ou pode ser en Asturias, que din, pero como é posible que isto pase? Certo é que eu penso tamén que hai que facer teñen que facer dende o punto de vista dos partidos de esquerda autocrítica, porque iso non se chega nun día, pero é certo que o Partido Popular traballa moi ben esas áreas. Esas polas razóns que sexan, as que alides ti ou as que alude o Partido Popular, pero o certo é que eles teñen esas zonas, por decirlo así, moi ben traballadas. Volvemos ao mismo, a política non ten respostas sencillas porque unha realidade extremadamente complexa. Eu concordo máis ou menos concordo contigo en todo o que dices. A xente de fora non entende, ademais temos que aguantar, digamos, as bromas e demais cousas porque non entenden. E bueno, pero é así, hai un traballo de fondo político que fan eso de tecido social, de redes, cos partidos de esquerdas nese ámbito que estamos falando non foi capaz todavía de xerar. Despois, ainda estamos agora facendo ese cambio, vale, estamos cambiando eu vexo a nivel do rural que estamos pasando da política do siglo XX ao siglo XXI. Estamos, digamos, finalizando esos períodos de caciquismo, o sea, prototipo de caciquil. Hai concellos que xa empezan a mudar ese achismo, pero un cambio moi lento. Estamos falando de territorios socialmente a veces moi cerrados sobre sí mismos, cerrados sobre sí mismos no funcionamento político, Polo tanto, es optimista de cara ao futuro, refírome. Sí. Hai xente que fala de Galicia e do PP, así tal cual, Galicia e do PP. O bipartito foi un castigo ao PP de Fraga por presentar a un Fraga con 80 non sei cantos anos, polo prestixe, por, bueno, un pouco desgaste, non? E a xente dicía, bueno, ten o concepto de que esos anos foron 4 anos de o PP a parede, o muro de pensar. Se miramos as cidades, quen goberna as cidades, se che Galicia, non é do PP. Pase que, bueno, volvemos ao mismo, aquí teñen un pouco feudo, pero non, con eso sí que non concordo, ves? Digamos con esa lectura pesimista nese sentido, vale? Eu creo que aquí hai espacio para traballar, debese traballar e con ese optimismo de que se pode facer. Pero eu penso que tamén deberíamos pensar que o bipartito tamén chegou por unhas circunstancias, pero non arrasou, moito menos. O Partido Popular tivo un gran resultado. A ver, gañou as eleccións. Sí. O Partido Popular, que eu saiba, non perdeu as eleccións de momento en Galicia, non sei, igual nos primeiros, igual, sabe, este dato pois collo así un pouco entre aspas. Pero refírome, o que quero dicir eu é que é moi interesante ver como eles traballan moi ben. Eu penso que, volvo a repetir, sen facer autocrítica nin o PSOE nin o Bloque, eu penso que queda moitísimo traballo por facer que eles xa fixeron, e fixeron ben. Non é que o fixeran ben, vamos a ver, cada país ten a súa historia ben particular, e non por eso, reitero, non por eso que son negativos, nin pensar que un país é mellor nin peor que o outro, vale? Ahora, aquí, tanto Galicia como España, vivimos unha dictadura franquista, que comezou sendo fascista pura e despois foi modificándose e adaptándose aos tempos, non? Dentro desa dictadura, xenéranse uns poderes económicos que realmente se ven chamando poderes moitas veces fácticos en economía, que son realmente os que van tecendo poder. Claro, que a chegada da democracia, esos poderes, digamos, como no gato pardo, todo isto se regenera e sigue aí ese poder, vale? Entonces, claro, estamos todavía ahora con un cambio de ciclo, non? Estamos como na segunda fase da transición, vale? O sea, non é que te fixeran moi ben, que xa ven de atrás, claro, o sea, digamos que ven todo... Sí, de feito falábase dunha segunda transición,
o que pasou, o aconteceu a partir de 2015, que a irrupción de Podemos, que tamén irrumpiron partidos novos como Cidadáns, falouse dunha segunda transición, que de feito era a filosofía de Cidadáns, ser a UCD moderna, non? Entre aspas, pero bueno, parece que non puido ser. Eu, por exemplo, para min a transición foi moi criticada últimamente, non? Para min a transición é algo moi español, o sea, porque é algo que só en España podría suceder, pero funcionou. As súas luces e as súas sombras. Pero funcionou, claro, vamos o mismo. Nos hoxe miramos ca óptica de hoxe a transición, pero se pensamos como era España fai 40 anos, claro, estamos falando de que toda medida que se facía, que digamos que linealmente estamos indo no bo sentido, inda que a veces vexamos cousas que nos parecen salvajes, que volvemos a Edad Media, non? Hai veces que parece que retroceden 70 Claro, anos. era o chiste dos papas, unha peste, está ganando. No, pero eu creo que vamos cara adiante, eso son moi optimista. E avanzando un poquinho Sí. na charla, eleccións do 5 de abril, eleccións autonómicas. Nós votamos en Ourense, onde ti es candidato. Ourense agora mesmo, que papel representa? Refírome, que peso ten nas eleccións? Ves a partidos tratando de gañar a Xunta a través de medidas para Ourense? Unha cidade con toda a problemática que ten, que, bueno, daríanos para 15 programas. Mira, a problemática de Ourense, volvemos ao mismo, eu creo que hai que plantexala sobre xa non polas realidades, non por os compartidos que hai co sur de Lugo, bueno, que son, digamos, tamén son as miñas dúas realidades. Se empezamos, claro, volvemos ao mismo. Obviamente, tanto Ourense como o sur de Lugo necesita un plantexamento aparte da costa, que é onde están, digamos, os focos económicos. Aí está, atinaches. É que eu teño a sensación de que temos dúas Galizas, ou unha Galicia a dúas velocidades, non? Temos a Galiza da costa Sí. e a Galiza do interior. Vale, mira, eu vou pois dar, aproveitando que isto é unha, digamos, unha tertulia un pouco máis que se pode falar profundamente, que non é unha típica tertulia que hai que vender Liberdade absoluta. Exactamente, eu digo unha idea moi personal miña, vale? Eu vexo que en Galicia, se non estou equivocado, andamos máis ou menos cerca dos 3 millóns de persoas, de habitantes. Creo que andamos, se non me equivoco, nos 2.700, 2.800, por aí anda cousa, vale? Sí, bueno, os datos. Nas tertulias como estas podemos coller entre aspas que non hai problema. Exactamente, que miren despois que comproben os ouvintes e xa, claro. Pero bueno, máis ou menos unha población que se fósemos unha cidade a nivel internacional daríamos para ser competitiva a nivel internacional, non? Porque non nos olvidemos que Galicia está en España, España en Europa, Europa no mundo. A tendencia é hacia a aldea global, hacia a globalización total, vale? Entonces, primeiro Galicia, eu creo que a tendencia é que dentro de 40, 50 anos, se a cousa siga unha tendencia boa, é que funcionemos como unha única cidade, vale? Ademais é unha oportunidade de ouro, porque en Galicia temos cidade e temos medio rural, moi particular, o sea, con moitas potencialidades, vale? Entonces, eu creo que hai que a Galicia vaciada, é vacía, hai que diferenciala, pero eu creo que o que se necesita aquí é un plan global para toda Galicia para intentar ser unha cidade que, bueno, é un término meu, un término dun escritor xeólogo asturiano, chamase Jaime Izquierdo, que é a cidade agropolitana, que chamaba él, non? Curioso, sí. Unido, non? E aquí acá en Galicia, que os conoces algo de dereito tamén, que temos unha mezcla de latinos, o sea, de cultura legal latina e xermánica. Eu creo que podemos facer cousas diferentes e boas, non? Con esa personalidade. Entón, segundo o teu punto de vista, problemáticas desta cidade-provincia, mil, non? Sí. Pero solución para, por exemplo, o envellecemento, da poboación. Que solución podemos? Son solucións complicadas, é que o tema é, son problemas concretos, porque claro, vos podes me nombrar moitos, non? Son problemas concretos ou son síntomas de que temos un problema máis grave, non? Volvemos ao mismo, cando ves un rural abandonado, montes que erran porque están abandonados, xente maior, moitísimas máis cousas, vamos, que se vos poden resolver. Realmente porque é unha economía que non funciona, ou mellor dito, funciona a ralentí, bajo mínimos. Entón, claro, ese é un camiño que creo que hai que traballar, vale? Por esa senda. Outro problema como, por exemplo, a migración juvenil. Para min está profundamente relacionada ca fuga de empresas brutal que temos nesta provincia. Unha fuga de empresas brutal. Despois, vos sabedes como a nós, porque aparte somos da xeración que anda aí rondando a treintena, que emigran, o sea,
xente capaz, o sea, A maioría. xente que non digo que tiña que estar aquí, non, pero porque eu entendo, o sea, que se marcha, non, pero que quere investigar na universidade, que quere facer cousas, moitas veces é que non ten máis remedio que irse fora para vivir dignamente do seu traballo. Porque volvemos ao mismo. Se podían quedar aquí, sí, pero contra a súa dignidade moitas veces. Entonces, digo, podíamos falar aquí, pois eu que sei, imagínate, non, por unha parte de financiación para as universidades para retornos de cerebros. Pero é que a discusión non é eso, a discusión é que temos un territorio que é Galicia, que é maravilloso, que temos que plantexar un cambio económico, sobre todo para o interior. É dicir, un plan integral, non? Para mí un Vai plan máis integral, alá. Porque tamén é certo que moita xente pois pelea... Perdona, David, estou falando a título sobre todo personal, non a... Sí, sí. Obviamente, personalmente, o PSDG, como comprenderás, ten Sí, sí. que sen medidas concretas para tal, claro, pero imos un pouco máis aló, non? Claro. No sentido de que moita xente, con isto concordo completamente contigo, e supoño que tamén co PSDG, terá un plan integral para todo, porque estes problemas non se atallan con un real decreto. Non se atallan con unha lei autonómica, non se atallan con unha lei estatal, non. Son problemas que son moi complexos e que as solucións fáciles pois non sirven absolutamente para nada, porque son parches. Porque ahora, o que dicías ti, non? Moi acertadamente. Hai un problema de despoboación, vale, pois poño unha partida de 100.000 euros para os pais que teñan un fillo durante un ano, 120 euros ao mes. Iso non lle arregla a ninguén. Porque, por pôr un exemplo, non? Resulta que fai uns meses, polo que sexa, vi un documental na televisión que falaban de Croacia. Ben, en Croacia, sabendo que os soldos son moitísimos máis baixos que aquí, na maioría, sobre todo a nivel estatal, non a nivel autonómico, se non me equivoco, eran 120 euros, non, eran 400 euros ao mes, ata os 18 anos. Así unha persoa pode plantexar ter un fillo. Por qué? Porque tes un respaldo estatal que te apoia no caso de que perdas o teu traballo, de que compatibilices unha reducción de xornada, non? Pouco a conciliación, que tamén é outra pata deste banco. Entón, quero dicir que as medidas ou ponse nun plan integral no que se aborden todas as cuestións con cartos, ou senón non chegamos a ningún sitio. O que dicías ti do... A ver, que nesto tamén entra o sea, unha cuestión completamente ideolóxica, vale? Vos, seguramente, como a mí vides observando, cando o goberno de Feixóo fai algo, ou é unha medida mellor que tende incluso o populismo, como pode ser eso, dar X dinero do portal, máis que a mellor buscar cal é o problema, vamos buscar unha solución, o sea, parchear pero mal, ademais, non? Ou despois, ou son chiringuitadas, volvemos ao mismo. Por exemplo, xente maior, se tú xente maior, a xunta, claro, por eso, eu por ese motivo son socialdemócrata, non? Porque creo que o Estado ten que interactuar con esa realidade e, cando é necesario, ten que prestar servicios sociais con empleos de calidade. Os empleos de calidade, a súa vez, van a xerar outros empleos de calidade, pero non é o mismo. Porque noutros países, non sei, en España os cartos están no público. Volvemos ao mismo, se no público non se fai nada. Entonces, o que vos iba a comentar, por exemplo, xente maior. Cando foi o bipartito fixéronse varias residencias de terceira idade públicas, vale? Así que entre o Feijóo, moitas estuveron, se non estou equivocado, vamos, que non espero non contamos que non é mentira, estuveron pechadas moito tempo, hasta que apareceron as empresas privadas, canceladas, exactamente, precarizando os traballadores, precarizando os servizos en relación a se fose público. Claro, non é o mesmo, que non é sorpresa, os servizos públicos son un negocio moi grande para as empresas, sobre todo sí, o sea, que non hai máis, exactamente. Entonces, o que vexo é eso, cando organizan a subvención para algo, sempre hai unha chiringuitada detrás, non falla, exactamente. Será máis, será menos, pero sempre hai algo dese... Cal, retomando un pouco sí. O tema, cal é a tua visión da cidade? Como a vemos? É dicir, unha visión positiva, unha visión negativa? Que valoración faz, por exemplo, destos meses, estes últimos meses tan axetreados na provincia e tamén, sobre todo, na cidade? A ver, Ourense, falando da cidade, xa, sí. Non, unha cidade moi particular, non? Eu non a cambio por nada, pero unha cidade moi particular no seu funcionamento. Eu o que vexo é quizás un ánimo que se palpa na calle de desánimo, non? Por exemplo, con Jácome, vemos que moita xente votou no de bo corazón pensando que iba a cambiar as cousas, que iba a hacer relación aos partidos tradicionais, e que realmente o que nos encontramos é que ao final, aquí co PP,
Basicamente están como quasi fusionados, non? Que non hai outra cousa. Entón non hai ninguna medida. Vemos que esta cidade moi desatendida, andamos pola rúa e vemos que non é realmente que algo increíble, cousas sinxeras como terras aceras en bo estado ou as zonas verdes cuidadas, o sea, que son mínimos, non se fai. O sea, que algo... Parece que non acaba de arrincar o... O sea, digo isto que son cousas sen importancia, pero que na cidadanía de Ourense sempre foi algo que sempre se valorou moito, non? Exactamente. Entonces, non, eu para min non... A ver, non, está, o sea, para min está colaborando co que decía que iba a combatir. E a min, desde logo, tampouco é que me sorprenda ahora eso, porque non, o sea, eu polo menos había visto. Entón, Claro. abril do 2024. No, ou antes, se poden adiantar as eleccións, nunca nos veremos. Bueno, habría que preguntarle ao Urcullo a ver que quere facer, cando saibamos o que quera facer o Urcullo. Efectivamente, intentaremos traer. Vai ser Complicado, pero bueno. Como ves Galicia, como ves Ourense nesa data, en 4 anos? Se siga a tendencia, máis ou menos igual. Digo, por eso é importante cambiar ahora a tendencia en Galicia. Por que digo Galicia? Porque a maioría das competencias importantes están transferidas á Xunta de Galicia, que é a que ten poder para facer este tipo de cousas. Moitas veces, incluso desde Madrid, na que queiran facer cousas, non se fan, porque as competencias son gallegas. E o simpático deste que normalmente despois a xente, o cidadán, cando as cousas non funcionan, botella a culpa aos gobernos centrales. Pero eu desde logo, se non hai ningún cambio na Xunta, e a tendencia, por exemplo, en Ourense é similar, eu non creo que vayamos a mellor. Caeremos por debaixo dos 300.000 habitantes na provincia. Sería unha pena E baixando, xa se Que tamén mencionouse hai bastante. xente que igual non o sabe, pero se seguimos baixando de poboación imos ter menor representatividade tanto en Santiago como en Madrid, non? O que se decía antes, o piloto automático, eu agora se vexo a día de hoxe, claro, como un barco a deriva. O sea, con gobernos de baixo mínimos, sen mala xestión, mala transformación, que é outra parte que ten calquer goberno. Depende do que depare a economía e as circunstancias do momento. Se hai aguas tranquilas, o barco irá hacia adelante. Bueno, para ir rematando, xa, imagínate que houbera, esta é unha pregunta que se me ocorre a mí, ¿no? Que houbera cambio, ¿no? Que na Xunta entrara bipartito de novo, bipartito ou tripartito, ¿no? Habría que sería máis probable. Crees que eso sería bo para Ourense no sentido de en Ourense goberna un partido que PP, Democracia Insana, e na Xunta goberna o contrario? Sería eso bo para Ourense? É dicir, sería mellor ter para Ourense un goberno amigo na Xunta? Non sei como ves. Hombre, eu creo que non. Digo, eu creo que pensar eso que un razonamento que fa moita xente, non? O sea, normal, non vexo unha pregunta descabellada, pero eu creo que un plantexamento completamente miope. Exactamente, digo, Ourense vai depender moito do que pasa no resto de Galicia, vale? E das políticas que se fagan da Xunta. Por exemplo, antes falábamos do tema do rural, vale? Pregunto, o rural galego do interior ten potencialidades? Sí. Que sucede cando este todo abandonado? O sea, sinxero, que está pasando noutros territorios xa de España. Van vir 4 fondos de inversión, van comprar todo por 4 duros, incluso me atrevo a decir que incluso hai xente que nin serán propietarios que venderán esos terrenos como se fora, e ao final o que vamos conseguir é precarizar o campo, o sea, sí, é dicir, cada vez peor, o sea, precarizar, que xa non se me ocorre nin incluso adjetivo. hasta prostituirlo, o sea, no sentido de esquilmarlo, o sea, Bueno, entonces eu prefiro personalmente un goberno progresista e socialdemócrata na Xunta que o que vai ter que gestionar eso co PP que temos hoxe. Sen querer ser tampouco reiterativo, non? Falo tamén do programa que fixemos no rural, porque abordamos moitas destas cuestións, sobre todo no tema do abandono, non? Pero sí que é certo que o goberno central o que ten que facer é, sabemos que o autonómico obliga a facer todas as limpias, as queimas controladas, non? Que eso sí que se fai. O goberno central o que ten que facer é por o catastro dunha vez o servizo da xente. Dende Madrid terá que ser o goberno que teña que ser, ten que por un catastro que funcione ben, hai que por cartos, hai que por persoal, porque os funcionarios, eu sei que están ata as orellas de traballo, e non pode seguir así porque hai sitios onde hai herencias xacentes que a xente non sabe nin o que ten. Para min é unha obligación por parte do Estado controlar como se fai iso, porque non é normal que haxa fincas
no rural que estén a nome de bisavós que fai 20 anos que faleceron. É un tema complexo, vale. A mí por traballo, non? Porque isto nos despachos en Te lo que ver o día a día, que un auténtico... dá moito sobre a cabeza. A ver, o que sucede é que eso, vamos a ver, volvemos a mesmo, son realidades complexas. O catastro depende de Facenda, ben, que é efectos tributarios, simplemente. Vamos a facer moi sintéticamente para non abrir o personal, pero é para explicarlo un pouco, non? O que sucede é que o catastro, como en Galicia, hai unha, o sea, en toda España, pero en Galicia, unha zona onde a compraventa privada sempre funcionou, é dicir, igual que todo en España, por eso en España non é obligatorio ir ao registro da propiedade a registrar unha finca, non? En outros países sí. Eso sumado a que normalmente as herencias repartíanse en documentos privados, nas practices de toda a vida, despois que normalmente nos catastros tamén nos entramos concellos polo medio, entón montamos un... E por último, que a xente utiliza o catastro como se fora registrar a propiedade cando non é, que é unha cousa fiscal, claro, montamos un... É un guirigay, pero sí que é certo claro, que coincidirás comigo en que eso hai que porlle solución. No, sí. E sobre todo a corto prazo polo tema que dis ti do rural, porque o mellor vai comezar imos perder moita xente por culpa dos falecementos naturais, e aí ou se fai outro plan integral, non parches, ou iso sí que vai ser un empobrecemento brutal da poboación. Moita xente tamén non lle interesa, o sea, a xente non valora os terrenos que ten, vale? E igual porque non ten, non o sei, pero non os ten, vale? Moitas veces pasa incluso de declarar a Hacienda, facenda de a Facenda Central, catastro, depende que é a propiedade desas fincas, non? Moitas veces pasa moitas veces. Intentas saber de que é unha finca, nada, xa comenzan os procedimentos, tal. O problema é ese, que é a tendencia que vamos, que é iso que eu dicía eu antes. Cando esas fincas rurales non se ixen de nadie, hai que poñelas a funcionar. Eu, dende logo, eso é inminente, porque esa tendencia que hai, non, pero iso non é, xa non é un tema de cambiar o catastro. O catastro está saturado, que as revisións contables, pero bueno, o problema que vexo eu é esas terras que aquí tendense a moitas veces por propietarios, non? Que tampouco teñen intereses en saber cales son os terrenos. Cando queden sen nadie, quen lle vai facer frente a eso? É que o que nos vai salvando frente ao capitalismo salvaxe no rural e o enxamio que temos de fincas do minifundio que non hai que lle faga frente a eso, claro, pero... Por iso, eu falaba do catastro sobre todo porque é unha ferramenta moi potente por parte da administración, non? Un ministerio moi importante como o de Hacienda, que eu penso que é unha ferramenta que pode ser moi útil para levar a cabo os procedementos, pero claro, hai que por cartos, hai que por medios. No, incluso, de xente, sobre todo, xente. Estos xente están queimados, moitas veces. É un traballo a medio e longo prazo que hai que meterlle man, sí ou sí. Pero bueno, quero dicir, eu creo que xa non depende tanto do catastro. O que é do catastro, senón de as políticas que se fagan para as fincas, a nivel local e a nivel incluso comarcal, que aí xa non temos temas comarcales, non? Porque aí entran os fondos europeos, Lidia, sí, bueno, que aí habría espacio para facer moitas cousas e que a xente dixera, me interesa ser propietario. E que aí esa xente non quere... Volvemos a antes, un plan integral, non por parches. Ahora unha cousa vos digo, o tema rural temos abandono, e despois temos tema forestal. Eu agora, é que vengo agora a memoria, que me estabas preguntando, é un dato que non sei, claro, que é moi informal dar datos así a tal, pero, claro, pensando en unhas cousas, que se fixo o bipartito, cando entrou Feijóo, saliu o bipartito daquelas, eu lembro, me quedo unhas cousas que foi de máis alá, o sea, esta cousa que me cabrearon, foi que de repente, non sei cantos millóns de euros, pero claro, me quedaron moitísimos, non vou dicir cifra para non mentir, pero eu creo que pasaban de 10, e incluso de 15, que se dixo que invertiu no monte, tanto en prevención forestal como en regularización forestal, claro, vemos o mismo. Que tes montes, tú xenera postos de traballo fixos que non se den a caciquear con o otorgamento dos postos fixos, os poucos mecanismos. Danos prácticamente damos para outro programa o futuro do rural. Xa fixemos o futuro do rural, hoxe teremos que facer o futuro do rural. Entón, non sei se queres agregar algunha información máis ou algún dato máis. Sinceramente, o que vos comentaba, eu creo que o PSD a día de hoxe é unha gran opción. Temos un gran candidato que é Gonzalo Caballero, que é unha personaxe con un currículum e unha trayectoria impecable, un candidato moi, digamos, moi ben, e que merece a pena apoiarlo. O proxecto do PSD para Galicia creo que é interesante, e ademais, debido a todos os xestións, sobre todo no social, que tan nefasta que levamos sufrindo en Galicia,
en todos os ámbitos, non? Ainda que non estamos agora nos tres pensando seguramente no sanitario, merece a pena, porque eu vexo que creo que damos números. Merece a pena apoiar o proxecto socialdemócrata para a Xunta. Verémoslo nuns 3 semaninhas, non? Ainda queda un mes. Queda moito traballo. Pois antes de coñecerte un pouco máis, por non te vas a escapar sen facer o minuto persoal, por favor, pedirvos a todos que vos suscribades a nosa canle de YouTube se vos gusta o programa, dar like, compartir, comentar, criticar ben, criticar mal, as vosas ideas estamos algún totalmente... feedback que estamos recollendo que suele ser bastante positivo. Hai xente que nos di, bueno, que tiñamos que mellorar algunhas cousas, outros que nos din que tiñamos que falar doutras, pero bueno, seguiremos. Nos agradecemos todas as opinións que nos deixedes, así que xa sabedes nas nosas redes sociais, Facebook, Instagram e YouTube, por suposto. Ben, pois antes de que escapes, imos coñecerte un poquinho máis neste minuto persoal. Este é o verdadeiramente serio. Este é o serio, aquí é onde está a chicha. Imos facer unha serie de preguntas que tens que contestar con moito dunha frase. Ok? Entón, dinos, por favor, unha cidade para ti. Roma, polo que fixen ali o Erasmus, xa non polo que representou, sino incluso polo que representa a día de hoxe. É moi fascinante. Unha película? Pois, home, xa que falamos tanto do rural, eu creo que ademais polo pasamento de José Luis Cuerda, eu creo que Amanece que non é pouco, foi a que me deu a cabeza para nombrar. Unha canción. Bardao. Unha viaxe? Pendente, o que fixeras, ou... Eu creo que aparte podémosla facer todos nun fin de semana, a calquer sitio cerquiña que este entre Ribadavia, para mí, entre Ribadavia e o embalse de Belesar, pode ser ao lado do Miño, calquer sitio pode inmellorable. A verdade é que a paisaxe é brutal. Exactamente. Un ano. Futuro, pasado, presente. O presente, que o que temos, o 2020. 2020. Unha persoa? Está complicada, esta sempre estamos aí dubidando. Pois digo, Chaga, non sería capaz de decir ninguna. Quero dicir, digamos, fagamos unha cousa aberta e para todas estas persoas que pasan por as nosas vidas, que a súa actuación dices, nos mostran o exemplo a seguir. Esta xente con dignidade. Por último, o teu modelo favorito de coche antigo. Vaya pregunta tamén. Hai moitos tamén. Hai moitos. Aqueles coches que desfilaron con dignidade tamén. Exactamente. Pois un que utilizo non a diario, pero si cada pouco tempo 600, sen duda alguna. Menudo maquinón. Menudo maquinón, exactamente. Pois isto foi todo. Exactamente. Que tal te atopaches? Pois bastante ben. E nada, quería dar vos as felicidades de novo por este proxecto, espero que siga moito tempo. E moitas gracias por a invitación. Muchísimas gracias por a invitación. Un placer, agardamos terte de novo con nós. Agora estamos no previo das eleccións, quizáis despois das eleccións podamos... Haberá que facer, haberá moito que cortar. Habrá que ver como sale e despois mira. Moitas gracias por vir. Pola miña parte, isto foi todo neste segundo especial de eleccións. Ainda quedan moitos candidatos por pasar por aquí ata o 5 de abril, así que agardamos que non vos perdades ningún dos podcasts que nos quedan por gravar. Pola miña parte, David, nada máis. E nada menos, moitísimas gracias por vernos.